Hola a todos, estamos diante do Palacio da Ópera da Coruña porque hoxe, xa vos advirto, poñedevos guapos, imos vos levar a un espectáculo etnográfico maravilloso. Trátase da última montaxe dun dos grupos de baile e música tradicional de máis prestixio de Galicia. Falamos de Xacarandaina, un grupo que nacía lá por 1978 e que xa daquela facía algo extrañísimo, que era ir polas aldeas para investigar e recoller pezas musicais e de baile. En todo este tempo se imaginades que foron creando un arquivo e un repertorio amplísimo, un auténtico tesouro. Hoxe non o imos coñecer todo, pero si un anaquiño polo menos dese espectáculo que se titula Prestixio. Imos coñecer os bailaríns, os directores, os mestres e tamén a outra parte de Xacarandaina, que é unha asociación cultural xuvenil que nacía tamén en 1979. Son moitísimos e temos moitísimo que ver, así que mellor non perder máis tempo e ímonos xa que o espectáculo está a piques de empezar. Imos. Chegamos no momento ideal, comeza o espectáculo e con él a música e o baile. Un espectáculo que, como xa vos dixemos, chamase Prestixio, sí, como aquel barco que pintou de negro a costa galega. Pero unha das cousas que non puido manchar o chapapote foi a cantidade de bailes e de cantigas que se conservan na zona de Bergantiños e da Costa da Morte. Para guiarnos por elas está o Golpe Jazz, un afiador que sobre o escenario nos vai fiando o espectáculo mentras nos conta as súas andanzas por esas terras mariñeiras. Unha viaxe que vai de verán a verán, de festa en festa, pasando polo Nadal, polo Entroido ou polo San Xoán, e que mostra os bailes de boda, os cantares das tabernas, en fin, unha mostra ampla e formosísima dos mil xeitos que os galegos temos de armar troula. Espectáculos de moitísima traballo, de moitísimo esforzo, dun presupuesto alto. Alto, sí, sí. Que logo imagino que haberá que rentabilizar. Claro. A idea desto é poñer o folclore tradicional no sitio que se merece. Quero dicir, no máis alto. E pensar que por que non o folclore tradicional pode competir como espectáculo con calquera outro, incluso superalo. E por que non? E por que non? Pois é que a este momento non se fixera nada en este sentido, non? E entón, bueno, nosotros creo que o estamos conseguindo. Levamos, pois, cantos anos, como 15 debe facer xa, que montamos o primeiro, que se chamaba Costumes e Saberes dun Pobo. Que nervios, Dios mío. Como recordas aquello? O primeiro, horrible. Horrible, diendo. Seguro que logo foi moi gratificante. No, moi gratificante, sí, pero bueno, foi tamén o resultado que nos animou a seguir nesta liña, non? E, que foi bueno, o que máis vos animou? O feito de que responder ao público... O público, sí. O público. Bueno, os espectáculos están pensados po povo. Entonces, e cumplen varias funcións. A primeira delas é dar unha información cultural e etnográfica da túa historia. A segunda é un rollo artístico no que das cara á galería unha cousa con gusto e que entra polos ollos e que che sabe. E terceiro, pois que é moi gratificante que a xente se sinta identificada con aquilo que ve no escenario, porque ao final eso sabe a terra e chega aquí ao corazón. Thank you.
Que vos parece? A que é fermoso? Pois para chegar a montar espectáculos como este, hai moito que traballar. Detrás hai anos de aprendizaxe e de investigación, anos de esforzo dos centos de mozos e mozas que pasaron por Xacarandaina desde que se formou o grupo en 1978, que se di pronto, pero son case 30 anos, 3 décadas recollendo tradicións e sementándoas a través de todo tipo de actividades que encheron a cidade da Coruña de música e de festa. Algúnas xa se converteron en citas inexcusables, por exemplo, os míticos concursos no Teatro Colón, cantos nervios, ou o Día da Muiñeira, ou a Romería do Lecer, a que acoden milleiros de persoas de todas as idades. Os obxectivos de todo isto, difundir a tradición, pero tamén pasalo ben. E para iso nada mellor que moverse por Galicia, polo mundo, polos festivais internacionais, como os de Francia, Italia, Escocia, Hungría, Ucraína, Checoslovaquia, Bélxica, Portugal, en todos estivo esa carandaina. Iso sí, con enorme esforzo, sen luxos, pasando noites de autobús e comendo ricos bocatas de xamón e chourizo, pero cada viaxe foi inesquecible. Importante para vos cuidar os detalles e non adulteralos. Sí, a idea principal é esta, ¿no? A ver, explícanos este... A ver, nosotros facemos un traballo de investigación de campo, sobre todo de campo, e despois pasa por un tamiz e unhas cousas collémolas e outras non, pero as que escollemos intentamos levarlas a CEA intentando non desvirtuar ningún de seus detalles. Que significa isto? Pois se cuidan os movementos que facían os vellos co xeito que tiñan eles. A coreografía auténtica. A música e o vestuario. E entón, respetando todo na música, respetando os toques que se fan, donde os fan, a ornamentación da voz... Pero, bueno, certa adulteración, entre comillas, é inevitable no momento que o colocas encima dun escenario. Efectivamente. No momento que o convertes en espectáculo, estás, de alguna maneira, desvirtuando... O... Claro, o que suba un escenario, o que non o bailan as persoas que son propias do sitio, deixa de ser tradicional, non? Entón, é unha visión que nos facemos deso que atopamos na aldea. E isto xa o facíades aí no 25 anos, cando empezastes. Sí, sí. Ese era un traballo que daquela non era moi habitual. Sí, antes era, nin era moi habitual e era difícil porque a xente non había costumbre de que nos chegábamos a unha porta, pum, pum, petábamos, salía un homo, mire, usted sabe bailar ou cantar, que aportan os dentes. Despois tiñamos que ir a tratar, bueno, pues sabíamos que unha muller bailaba moi ben, cantaba moi ben, non nos quería cantar, íbamos a falar co cura ou íbamos a falar con alguén conocido dela. Hai xente que di que xa está todo recollido e hai outra xente que di que ainda queda moito por recoller. Donde estamos? No punto medio. Hai moito recollido e hai moito por recoller. Porque o que sí que se ten é unha visión xeral do que hai no país. Sí. A nivel... baile tradicional ou canción tradicional ou tal. Temos un coñecemento xeral. Pero hai, dentro de eso hai moitos matices que están por recoller e aparecen cousas maravillosas, maravillosas. E persoas, non? Porque, bueno, perso, cabo, bueno, claro, decir, cada persona, ao fin e ao cabo, da valle tamén o seu... O seu aquel. Sí, hai verdadeiros artistas neste país, verdadeiros, outros se morreron, que é unha cousa alucinante, oílos, e a mellor xente que hai 40, 50 anos que non canta ou que non baila ou que... E é impresionante verlo. Desde os seus inicios, Xacarandaina creou un estilo propio, un xeito de tratar a música e o baile tradicional que partía de algo que daquela, a finais dos 70, resultaba chocante, as recollidas, é dicir, coller o coche nas fins de semana e dedicarse a facer quilómetros e quilómetros por Galicia buscando a persoas que soubesen cantar e bailar. Isto que agora parece algo normal, daquela era toda unha aventura. A xente maior non estaba acostumbrada e moitos pensaban que aqueles mozos que chegaban das cidades soviñan para rirse deles. A ver,
Non foi doado, pero aqueles primeiros exploradores buscadores de puntos e cantigas atoparon auténticas xoias. Despois de tantos anos de recollida, en Xacarandaina gardan un arquivo de pezas, de música, de bailes, de traxes, de abalorios, inmenso e dun valor incalculable. Falamos de material delicado, irrepetible e cada vez máis difícil de atopar. É certo que se rompeu a cadea, que estamos ante a última xeración que nos vai a contar ese... Sí. Está clarísimo isto, sí. Isto, se non o traballamos duramente... O sea, o folclore, folclore do país vai morto. No sentido de que xa non ten o mismo sentido. Non é para pasalo ben, non é para ir de festa, non é normalmente unha historia escénica. Somos unha minoría, aquí o que interesaba era que o folclore se vivira como folclore de ti, teu propiamente, non somos pouca xente. Pero esa minoría cada vez máis grande, desde hai 25 anos para aquí, sí, cantos o que pasa nenos que os... e cantas nenas... Aprenderon moitísimos. Cantos, moitísimos. Pois moitísimos. Eu si quero decir aos alumnos que tuve, non sei decir, ni loco. Queda. Pero iso é semente. Sí, efectivamente. Quizás nos falte un pouquinho un empurrón para que a xente baile na rúa, ¿no? Esto sí que falta. Cando se di o nome de Xacarandaina, todos pensamos no baile e na música tradicional, que foi realmente a raíz de todo o que viría despois. Porque a carón daquel primeiro grupo do ano 78, naceu a asociación na que comezaron a ofrecerse outro tipo de actividades que cos anos foron ampliándose cada vez máis. Por iso, hoxe en día, a Asociación Xuvenil Xacarandaina ofrécelle todo un mundo de posibilidades aos seus 2000 socios. Aquí poden facer encaixe de bolillos, pintar ao óleo, debuxar, facer pilates, tocar o clarinete, xogar ao xadrez ou aprender a transformar refugallos en xoguetes. Hai clases para todo e para toda a familia. De feito, é frecuente que fillos, pais e avós cheguen xuntos. E ollo, porque hai casos que coinciden ata na mesma clase. En total, máis de 700 socios que asisten a actividades diversas. O encargado de coordinalo todo é Javier, con dedicación exclusiva polo menos ata que naza Xaquín, o seu fillo, que por suposto xa ten o carnet de socio de Xaca preparado. Javier, unha asociación de nivel porque tendes hasta merchandising, eh? Temos un pouco de todo agora xa. Que monada de tazas de camisetas. Isto empezou pouco a pouco e fóronse sacando cada vez máis artigos e aí están. E véndese ben. Sí, sobre todo as camisetas gustan moito. Ah, bueno, pues nada, canto gustan. Pois 8 euros. Pois despois negociamos. Baratiños. Empecé aí, de alumno, vindo a clases de baile. Despois pasei ao grupo. Tamén estuve de profe de baile dos pequenos. Pasei polas xuntas directivas. Fixen un poquinho de todo xa por aquí. Que che da Xaca? Que non che deron en outro sitio? Que me da cariño. Teño un amor especial a isto. Xaca é a miña vida. Eu levo aquí toda a vida. Coñecen a miña muller aquí, todos os meus amigos son de Xaca. Isto é como unha familia. Son aqueras, todas van de blanco, son as de...
Chegar ao escenario co grupo oficial é o obxectivo destes nenos, pero antes hai que sufrir na canteira de Xacarandaina. Dentro duns aniños estarán todos participando en espectáculos maravillosos como a Prestixio, pero do momento toca aprender os fillos e os pais, porque isto é un fervedoiro de xente que entra e sae, en cursos de iniciación ou perfeccionamento de pequenos e de grandes, de novatos e de veteranos, aquí danlle todos. Con tanta oferta, algún pensará, pois que difícil decidirse, certo? Por iso, para que os máis pequenos o teñan claro, van a abrir a clase dos gorechos, unha clase na que van poder asistir cada día a unha cousa diferente, para que primeiro proben todo e despois escollan o que máis lle guste. Acabouse iso de que mamá ou papá decidan por ti. Aínda que hai casos de vocación precoz nos que xa non hai nada que facer. Neste ambiente tan familiar, ocorre que ás veces son os pais os que esperan os fillos e outras ao contrario. Precisamente dai de tantas horas de espera, naceron moitos novos talentos, papás e mamás que, contaxiados pola alegría dos rapaces e aburridos de agardar, decidiron apuntarse tamén a algunha actividade. Iso foi o que fixeron estes disciplinados bailadores e bailadoras, que desde hai uns anos son os alumnos máis aplicados da clase de baile tradicional. Todos teñen fillos aquí, pero acabouse o de mirar e esperar. Agora compiten con eles en picados e reviravoltas. A ver, quen se acorda como empezamos para... O que? Para facer o grupo de baile. Por a tua culpa. Primeiro empezou na romería, que estábamos todas... mirando que os bailar e nos así sentadas, as pernas se nos iban para o palco. Tú se acordás? Sí, é verdad. E logo pasábamos moitas horas aquí. E despois estábamos aquí moitas horas, tomando cafés, esperando polos nenos e tal. Estamos a... Bueno, pois aquí me vou apuntar, o que sea, me vou apuntar. Empezamos como a pandereta. Empezamos como a pandereta, cantando. Sí, e despois xa queríamos máis. Cando baixamos do escenario, creo que volver a salir outra vez. Porque ademais, todos os que estamos aquí, teñen todos temos chavales bailando. Os cativos, cativos bailando. E logo, a Loría, os cativos. Non sabemos quen é mellor, pero en entusiasmo ganan os pais por goleada. Só hai que ver estas caras de felicidade. Aquí desaparece o cansazo, o estrés e ata as contracturas. Os maiores gózano. E os máis novos, como Alejo, Cristina e Esther, tamén. Os tres levan bailando desde os 4 anos. E Alejo xa forma parte do grupo oficial. Para ele Xaca é como unha segunda casa. Como podedes imaginar, estes mozos non coinciden cas súas nais na mesma clase de baile, pero nesta ocasión quixeron xuntarse para demostrarnos que non fai mellor. Que vos parece? Quen é mellor? Difícil decisión. Se valoramos a simpatía, hai empate. Se puntuamos a técnica, ganan os novos. Pero se temos en conta a dedicación, a roupa que levan feito e almidonado, as horas de peiteados, horquillas e gominas e os quilómetros percorridos, ganan as mamás seguro. Aquí en Padrón. En Padrón. Fixéramos unha pancarta. Aí foi onde nos conocemos todos os pais. E fixemos unha pancarta. Foi a primeira salida que tuveran. O grupo deles. E bueno, aqueles parecíamos tolos. Sinceramente, vivimos excesivamente. Algún anai en excesivo, de non dormir, de chorar. O bonito disto é que aínda siguen os mesmos. Sí, e teñen relación, os mesmos nenos, teñen unha amistad grandísima. Este Alejo, que a súa primeira con parexa de baile. Que aínda bailan xuntos. Non son parexa, pero aínda bailan xuntos. Ver así os nenos pequeniños que salen fora da casa, que van a bailar e van cunha ilusión. Se non nos apoiamos os pais, te emociona, non? Te emociona velos bailar e vestidos de galegos, que é o que máis lles encanta e o que lles gusta. Lles gusta eles e nos gusta a nós, claro. A saída da Coruña están as sillas e sarras e cando paso por elas enchense meus ollos da auga. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la la. La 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 la
Para Alejo, bailar no grupo oficial é un dos maiores orgullos da súa vida. Ten dificultades de visión. En a 11, onde está afiliado, propuxéronlle facer actividades como tiro olímpico. Pero Alejo non quere, porque iso impediríalle dedicar todo o seu tempo ao baile. Os ensaios supoñenlle un esforzo grande, pero tanto el como Esther, súa irmá pequena, están dispostos a sacrificar moitas cousas pola súa paixón. Unha paixón que comparte toda a familia, porque xa vimos antes a mamá Macarena e a tía Geli disfrutando do baile, e non son as únicas. Papá Víctor tamén lle dá a muiñeira e a Jota, pero de momento tivo que deixalo, porque pasa toda a semana no mar. Unha vida nada fácil. Convivir ca familia, xente que está en terra, mellor non valora tanto como a xente do mar. Eu prefiro estar unha hora ca familia que... Vívela de outra maneira. Que moitos cartos que me podan pagar. Cando Alejo era pequeno, méteme na maleta, que soy pequeñito e podo ir. Méteme na maleta. A nosa nena, por exemplo, era o día que marchaba o pai, ou enfermaba, ou botaba todo o día chorando. Se non botaba todo o día chorando, aos tres días eu tiña que levar ao materno infantil, porque a nena estaba mal. Cando marchas, papá, tal? Pois non sei todavía, ao mellor marchabas ao seguinte día. Estaban dormidos e lle dabas un beso para que non se enteraran, antes se enteraban cando se levantaban, non? Pero pasaban ese momento rato, non dous días ou tres días antes. Que non, o que pasa é que aí foi, era un pouco de egoísmo pola túa parte, porque así non nos veías ti chorar. Claro, non lle caía. Pasas mal, é que? Sí, mal. Cando eran pequenos, mira que punto aprendí hoy. E íbanse pola calle co punto, tiqui, tiqui, tiqui. E acordaste cando empezaron a tocar a pandeireta? Que estaban comendo e tocaban a pandeira. Sí. Co plato, co libro, con calquer cousa, tocaban a pandeireta. O bo que tendes vos, por exemplo, que aunque non asistades ás clases, os puntos básicos que os enseñan os rapaces. Tomen os brazos. Aunque se pegan moitas portadas de vida contra nós. Sí, evidentemente. Fano ben, poñen empeño, mas a diferencia do grupo no que estou eu, os bailes salen máis alegres. Me encanta me ver a bailar. É verdade, ademais, non só bailar, ver que os teus pais pasan o ben, a mí encantame. E dís, pois fan o mesmo camín, eu estou encantada. Esther e Alejo atoparon en Xacarandaina un lugar de encontro cos amigos, no que pasan moitas horas. O que resulta máis curioso é que nela atoparan tamén un punto de unión con seus pais e de sana rivalidade. E quen sabe, dentro de nada, o mellor os que saen nas fotos vestidos para bailar son os maiores. A xente que nunca estuvo en un grupo de baile con este sistema, non? É dicir, que non é tan fácil chegar aí, é dicir, que sí que son moitas horas de ensayo, sí. E que un día ven Enrique Peón e di ti. Un símile como os da canteira do fútbol, non? Que van a xogar co primeiro equipo, pois unha cousa así, moi ilusionado, moi con moitas ganas. Cando vedes o primeiro bailarín tamén a mirades como a Ronaldinho. Sí, pois pues, ao principio é unha cousa así como dicindo, así facendo de robanzas, non? Sí, e o director de baile tamén a mirades como adestrador. Sí, e tamén con moito, moito respeto porque é un home que le va traballando moitísimo, moitísimo polo folclore deste país. Creo que se lle debe recoñecer tamén, e o miramos que eso, como o míster está aí para guiarnos un pouco a todos. ¿No? Ten que notar unha diferencia máis grande aquí.
desde aquí, baixámonos aquí, vimos aquí este paso, este longo, para facer o arrime, descansado. Este é Enrique Peón, o motor do grupo de baile Xacarandaina. Con tan só 18 anos convertiuse no seu director e desde aquela nunca o deixou. Hoxe, 25 anos despois, segue ensaiando, dirixindo e alimentando nos seus alumnos a devoción que el sente por todo o que forma parte da tradición musical galega. Este tolo do folclore, como el se define, é unha das persoas que máis leva traballado por él, por evitar que se perdera, por mantelo vivo e por espallalo polo mundo. Un labor, ás veces ingrato, ás veces incomprendido, ás veces infravalorado, pero que dá fermosísimos froitos como este espectáculo chamado Prestixio, no que Enrique é a cabeza, a alma e o corazón. Os primeiros anos de Xacarandaina foron en branco e negro, como nestas fotos. Pronto gañaron prestixio e premios. De feito, foron 4 veces campeóns daquel famoso concurso televisivo chamado Gente Joven, pero daquela non había vídeo para gravalo. Estes que vedes son algúns daqueles primeiros bailaríns. Agora rondan os 40 anos e a maioría cambioulles moito a vida. Pero o baile sempre está aí. E cando se celebrou o 25 aniversario do grupo, todos quixeron participar na gala especial que organizaron. E iso que houve que ensaiar moito, porque as mañas non se perden, pero a forma física sí. Ainda así, volver a reunirse, a bailar, a cantar cos antigos compañeiros non tiña prezo, e calquera esforzo quedou compensado. O espectáculo foi magnífico e, por suposto, cargado de emoción. Se alguén desfrutou con especial intensidade daquela festa de aniversario foi Enrique Peón, que veu bailar a 340 alumnos que en algún momento formaron parte do grupo Xacarandaina con mayúsculas. E ti? Como levas ti, despois de 25 anos? Eu, despois de 25 anos, satisfeito a nivel artístico e a nivel persoal, porque me sinto moi identificado e que aportamos algo pola cultura deste país. Pero, por outro lado, estou que un pouco canso de estar chamando nas portas e que a cousa non funcione. No sentido, tens ganas de reivindicar cousas. Teño ganas de... Son moi reivindicón eu, eh? Faz ben, sí, o que xa se sabe, o que non se queixa non consegue nada. Y... Que queres reivindicar, Enrique? Quero reivindicar que... Reivindica todo o que queiras. Que fai falta que as institucións públicas, empezando desde os concellos, hasta diputacións, hasta Xunta, hasta Madrid, que dunha santa vez pensen que Galicia non é solo danza clásica, danza contemporánea e orquestas sinfónicas, sino que a maioría da población nos gusta a nosa cultura, traballamos na nosa cultura, o facemos con todo o amor do mundo, e hai cousas de moitísima calidad que hai que apoyar. Estos traxes que vedes aquí están feitos con moitísimo esforzo de ir a representar a Galicia a festivales internacionales sin que nadie che dera un duro, e comer de bocadillo todo o viaxe, de dormir en sacos de dormir, dunhos esforzos terribles, de ir a Ucrania en bus, de facer unhas cousas que, bueno, aquí para contar e non parar. Bueno, e ben que, ¿sabes?, se pasa, non? Sí, ben que se pasa, pero... E ben que se pasa. Sí, pero chega un momento que hai que dignificar. E cando se vai a representar a un país fora é moi triste que... A veces me deron ganas de decir que non íbamos representando a Galicia. Salimos ao estranxeiro e quedan ca boca aberta. Vamos a festivales internacionales e eso, vamos, é que arrasamos totalmente, ¿no? Isto do folclore é como unha droga, sabes? Quero dicir, unha vez que te introduces, gustache toda a vida. É unha cousa que eu vexo, non por min que eu xa, bueno, xa son un toliño total da miña cultura, pero a xente que se acerca e que aprende algo e tal, é unha cousa que lle queda para toda a vida. E sería maravilloso, pois, que foron os gaiteiros a un sitio e que a xente, pois...
pues bailáramos, ¿no? Sería maravilloso. Sería estupendo. Ás veces ese momento no que un gaiteiro toca e a xente sae bailar de forma improvisada prodúcese nas festas, nos seráns, nas foliadas ou nas rúas da Coruña, como neste caso. E son eses momentos cando un entende mellor o labor de grupos como Xacarandaina, que traballan non só para que isto non se perda, senón para levar o folclore a to máis alto. Estamos diante do Palacio da Ópera da Coruña porque, hoxe xa vos advirto, poñedevos guapos, imos vos levar a un espectáculo etnográfico maravilloso. Trátase da última montaxe dun dos grupos de baile e música tradicional de máis prestixo de Galicia. Falamos de Xacarandaina, un grupo que nacía lá por 1978 e que xa daquela facía algo extrañísimo, que era ir polas aldeas para investigar e recoller pezas musicais e de baile. En todo este tempo, se imaginades que foron creando un arquivo e un repertorio amplísimo, un auténtico tesouro. Hoxe non o imos coñecer todo, pero sí un anaquiño, polo menos, dese espectáculo que se titula Prestixio. Imos coñecer os bailaríns, os directores, os mestres e tamén a outra parte de Xacarandaina, que é unha asociación cultural xuvenil que nacía tamén en 1979. Son moitísimos e temos moitísimo que ver, así que mellor non perder máis tempo e ímonos xa que o espectáculo está a piques de empezar. Imos. Chegamos no momento ideal, comeza o espectáculo e con ela a música e o baile. Un espectáculo que, como xa vos dixemos, chamase Prestixio, sí, como aquel barco que pintou de negro a costa galega. Pero unha das cousas que non puido manchar o chapapote foi a cantidade de bailes e de cantigas que se conservan na zona de Bergantiños e da Costa da Morte. Para guiarnos por elas está o Golpe Jazz, un afiador que sobre o escenario nos vai fiando o espectáculo mentras nos conta as súas andanzas por esas terras mariñeiras. Unha viaxe que vai de verán a verán, de festa en festa, pasando polo Nadal, polo Entroido ou polo San Xoán, e que mostra os bailes de boda, os cantares das tabernas, en fin, unha mostra ampla e formosísima dos mil xeitos que os galegos temos de armar troula. Primeiro, que se chamaba Costumes e Saberes dun Pobo. Que nervios, Dios mío. Como recordas aquello? O primeiro, aquello? Horrible. Horrible, diendo. Seguro que logo foi moi gratificante. No, moi gratificante, sí, pero bueno, foi tamén o resultado que nos animou a seguir nesta liña, ¿no? E, que foi o que máis vos animou? O feito de que responder ao público... O público, sí, o público. Bueno, os espectáculos están pensados para o pobo. Entonces, e cumplen varias funcións. A primeira delas é dar unha información cultural e etnográfica da túa historia. A segunda é un rollo artístico
no que das cara á galería unha cousa con gusto e que entra polos ollos e que sabe, que che sabe. E terceiro, pois que é moi gratificante que a xente se sinta identificada con aquilo que ve no escenario, porque ao final eso sabe a terra e chega aquí ao corazón. Espectáculos de moitísima traballo, de moitísimo esforzo, dun presuposto alto. Alto, sí, sí. Que logo imagino que haberá que rentabilizar. Claro. A idea desto é poñer o folclore tradicional no sitio que se merece. Quero dicir, no máis alto. E pensar que por que non o folclore tradicional pode competir como espectáculo con calquera outro. Incluso superalo. E por que non? E por que non? Pois é que a este momento non se fixera nada en este sentido, non? E entón, bueno, nosotros creo que o estamos conseguindo. Levamos, pois, cantos anos? Como 15, debe facer xa que... Que vos parece? A que é fermoso? Pois para chegar a montar espectáculos como este, hai moito que traballar. Detrás hai anos de aprendizaxe e de investigación, anos de esforzo dos centos de mozos e mozas que pasaron por Xacarandaina desde que se formou o grupo en 1978, que se di pronto, pero son case 30 anos, 3 décadas recollendo tradicións e sementándoas a través de todo tipo de actividades que encheron a cidade da Coruña de música e de festa. Algúnas xa se converteron en citas inexcusables, por exemplo, os míticos concursos no Teatro Colón, cantos nervosos.